Yanira, quen é a pantalla? A pantalla é o persoaxe principal do Entroido da vila de Xinzo. É un persoaxe que está por riba das normas sociais, por riba do ben e do mal, e que se adica en Entroido pois a dinamizar un pouco a xente, a facer burla, a facer trasnadas e a interaccionar coa xente para que se disfrace e para que participe desta época de Entroido. Vestir o traxe da pantalla supón transformarse completamente e deixar de ser Yanira neste caso para ser unha pantalla, con todo o que lo conleva, con outro tipo de comportamento, con outro tipo de movimentos. Hai algunha norma que acompañe eses movimentos, ese comportamento, ese traxe da pantalla? Sí. A ver, a pantalla é un personaxe alegre, pero non exaxeradamente tampouco. É un personaxe que impón, pero que non debería asustar. É un personaxe transgresor, pero que nunca se mete coa xente. Mais ben, dinamiza, anima, burla, baila e sufaldrea, sobre todo as mulleres, pois enreda con elas, levántalles a saia. Hai dúas pezas dentro do traxe que penso que son moi representativas da pantalla, que unha é a carauta ou careta e outras son as vexigas, non? A máscara, por suposto, a carauta, como ti dis, é a que oculta a personalidade que se esconde detrás desa pantalla, e as vexigas, por outra banda, é un pouco o que fai o son xunto co cinto, cas campás, e é o que un pouco dá ese carácter máis impositivo ou máis cara a asustar a xente que ten a pantalla. Hai elementos do traxe que se vixíen especialmente, que se leven ben colocados, que vayan no seu sitio na carauta, o mesmo que non falten, como o bigote, por exemplo? Hai algúns elementos que ao mellor hai moitos anos non se vixiaban tanto, porque por motivos económicos cada quen puña as pezas que podía e as que tiña, pero que a partir da decadencia que tivo a máscara nos 80 e cara a principios do 90, digamos que houve un pouco que considerar uns mínimos para poder manter o traxe. Estes mínimos eran, pois, como ti dices, na carauta que non faltara a percalina, que é a tela que vai por detrás, que non faltaran os frecos e que non faltara o bigote, por exemplo. Despois, no que no traxe, os mínimos que marcamos máis ou menos son que leve calzado negro, un zapato negro, que non falten luvas e que non falten ningunha das outras pezas, nin cinto, nin capa, nin faixa, que leve todas as pezas do traxe, nin as polainas. A pantalla nunca debe quitar a máscara fora, na rúa, solamente a quita nos bares unha vez que xa coñece a persona que meteu cara á taberna, entonces pode quitar a máscara para que esa persona a recoñeza e precisamente os convide a uns viños, lle canten unha cantiga e entonces é cando se fai o encontro, digamos, entre a persoa que vai debaixo da pantalla e a persoa que colleron na rúa. Hai outras normas, como por exemplo non se pode bater coas vexigas, non se pode coller a persoas que non se coñezan. Está asegurado a súa supervivencia? Coido que sí. Temos quen nos releve de momento e temos as xeracións moi novas que xa están poñendo e que están poñendo moi ben, ademais, que están vestindo o traxe con verdadeiro sentimento. Si que é certo que aínda nos queda moito que limpar, digamos, e que agora tamén se está poñendo como un pouco en valor e en exceso de moda, pero supoño que hai épocas, e para que veñan unhas épocas boas teñen que vir outras peores antes. No Entroido de Xinzo sempre falades de 3 palabras clave, non? Tradición, sentimento, respeto. Sí, estas 3 palabras inevitablemente van vinculadas coa pantalla, sobre todo, non? Aínda que se pretende que esas 3 palabras se apliquen ao entroido tradicional en xeral de Xinzo. Tradición, porque é un traxe tradicional que leva sobrevivindo ata agora, como ben decías. Respeto, porque creemos que é unha figura que ademais se merece un respeto especial, e sí que é certo que antes falábamos de normas de comportamento da pantalla, pois neste caso tamén falar un pouco de respeto cara á pantalla. Por exemplo, se vai pola rúa unha pantalla correndo, a xente ten que apartar, porque esta pantalla non ve, podes tropezar, podes caer, ou respeto ao propio traxe, en como conservalo e como mantelo.
e sentimento porque isto vai máis alá da razón ou da historia. Realmente a xente que levamos toda a vida poñendo e que mamamos de casa, para non son verdadeiro sentimento o traxe e o entroido.